Mirade, hoxe imos a seguir practicando co tema de como presentarse en linguaxe de signos. Ben, como imos a facer? Pois mirade, hubo persoas, profes, alumnos e alumnas do cole, e mamás tamén, que me enviaron os seus vídeos deles presentándose. Ben, eu collín todos esos vídeos, recopileinos e montei un vídeo moito máis longo, vale? E gracias a ese vídeo máis longo, agora nos poderemos practicar, vale? O primeiro que vos tendes que facer que un papel como este, vale? No papel escribides números do 1 ata 23 e despois pum, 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 3 columnas. Na primeira, saúdos. Na segunda, nomes. Na terceira, signo, sí ou non, vale? Entón, empezades a ver o vídeo e aquí ides a escribindo. Se a persoa que sae, cada persoa vai ter un número así aquí posto, vale? Para axudarvos. Entón, escribides as persoas que saen, como saudan. Se din hola, ou non din nada, se din bos días, boas tardes ou boas noites, sí? Cando acabedes, pasades, pum, a seguinte columna. O nome tendes que fixarvos cada persoa que nome deletrean, vale? Ilo escribindo. O vídeo podedes paralo, botarlo para atrás, repetir o que queirades. Temos tempo de sobra, vale? E cando acabedes ca columna do nome, pasades a seguinte, que a do signo. Entón, tendes que mirar se cada persoa si di o seu signo, o sea, si ten signo ou si non ten signo. E si ten signo, a ver se entendedes cal é. Por exemplo, diadema, marca na cara, non sei, pelo ondulado, por exemplo, vale? Nuns días, non sei, 3 días, 4 días, máis ou menos, publicarei un vídeo novo coa solución, vale? Pero, se algún de vos quere enviarme antes, non hai problema. O mail, que aparece ao final do vídeo, enviades unha foto da vosa folla rematada, vale? Nada, entón agora deixo vos para que vexades o vídeo.